Buenas tardes. Yo soy Sara Vidal-Horta y voy a ser la moderadora en el día de hoy de la última jornada de las jornadas en torno a la traducción. Hoy tenemos estos conferenciantes, ponentes. Va a comenzar la profesora Marta Gómez Pato, que es profesora aquí en la Universidad de Santiago de Compostela de literatura alemana y también es traductora literaria, siendo que su trabajo más reciente, Cadros da Natureza, de Alexander von Humboldt, de 2020. Y va a presentar hoy, ahora, a continuación, su ponencia titulada Traducir literatura, viaxes de ida e volta. Moitas grazas, Sara. Moitísimas grazas polo convite. É un placer compartir mesa con todos estes compañeiros. Vou comenzar xa lendo unha cita de Paul Celan que di o seguinte: a traducción convértese nun cruzar cara a outra ribeira, apenas coñecida e situada a outra beira dun ancho río. Entón, pode ser facilmente unha odisea, e a maioría das veces esta remata co naufraxio do barco. Así definía o poeta e tamén traductor Paul Celan a práctica tradutolóxica. De cada odisea, de cada viaxe longa na que abundan as aventuras adversas e favorables ao viaxeiro, tal como define a RAE o termo odisea, nunca sei se a miña traducción abollará. Do que si estou certa é que estas viaxes de ida e volta das linguas, das culturas e, en definitiva, das persoas, sempre traen consigo descubrimentos, encontros e diálogos. A poesía de Paul Celan arribou en España da man de outro gran poeta, tamén traductor e ensaísta, José Ángel Valente, que en o comezo do seu libro Lectura de Paul Celan, Fragmentos, sinala a proximidade intelectual que une o autor da Fuga da Morte, coas seguintes palabras: as presentes versións son resultado dun demorado diálogo, dun movemento de irremediable aproximación ou filia. Son só apuntamentos dunha conversa titubeante, apenas xa posible. Nese sentido, parecenme agora sinal ou signo da miña non extinción, salvíficos sinales ou milagrosos restos dun naufraxio feliz. A través das lecturas e traducións que Valente realiza da obra de Celan, prodúcese unha relación de filiación que se pon de manifesto nalgún dos aspectos fundamentais que definen o programa poético de ambos os dous autores. Para eles, a función do tradutor non se diferencia da do escritor, pois ambos tenden cara á busca da palabra, orixe e da verdade. Ademais, a tradución ten para Celan o carácter único da poesía e da presencia do individuo. É precisamente esta presencia, a percepción dunha proximidade, dun vínculo existencial, experimentado con toda a súa extrañeza, o que se converte para o tradutor en motivación no principio do seu traballo. A tradución, ao igual que a creación, é, pois, entendida por Celan como poetoloxía do encontro, Begegnung, e remite o concepto de diálogo. Os textos de Celan son botellas guindadas ao mar, afirma Valente, na busca dun ti invocable que sexa capaz de percibilos como presenza única e humana, presenza que tamén buscou Valente a través das traducións do poeta romanés. A tradución convértese no meridiano onde se cruzan autores, linguas, textos e culturas. Na obra poética destes autores realízase verdadeiramente algo da gran idea de unificación ou reintegración das linguas que esboza de xeito tan fascinante Benjamin na súa teoría da traducción literaria. Tamén Octavio Paz, na súa reflexión sobre a tradución no ensaio Traducción, Literatura e Literalidade, de 1990, apuntaba a proximidade entre estes dous universos e o enriquecedor entrecruzamento de poéticas e tradicións a partir da tarefa tradutolóxica. Tradución e creación son operacións semelgas.
Por unha parte, segundo amosan os casos de Baudelaire e Pound, a tradución é moitas veces indistinguible da creación. Por outra, hai un incesante refluxo entre as dúas, unha continua e mutua fecundación. Os grandes períodos creadores da poesía de Occidente foron precedidos ou acompañados por entrecruzamentos entre diferentes tradicións poéticas. Estes entrecruzamentos, ás veces, adoptan a forma da imitación e outras a da tradución. A tradución é, en primeiro lugar, comunicación. É esa botella guindada ao mar cara a un ti invocable, da que falaba Celan ao referirse á poesía no seu discurso de Bremen. E a tradución é, ante todo, un proceso creativo. Esta actividade implica, ademais, unha tarefa hermenéutica, no sentido heideggeriano de interpretación e comprensión do mundo, do outro e dun mesmo. E pode ter un carácter ético e político, aspecto este último que intentarei explicar máis adiante. A continuación, gostaríame demostrar estas reflexións iniciais e describir algúns procesos tradutolóxicos ou prácticas relacionadas coa traducción literaria a partir dunha selección de obras que traducín ao galego e ao castelán. A tradución de poesía e a tradución do Holocausto ou Shoah. Dúas tarefas imposibles? Non sei se a investigación me levou á traducción ou a traducción á investigación, pero sí sei que ambas tarefas están íntimamente relacionadas. Non hai tradución sen investigación. No que atinxe a poesía, somos sabedores das dificultades para publicar este xénero, pero semella unha tarefa máis difícil publicar poesía traducida, e aínda máis publicar a tradución da obra poética dunha escritora e dunha escritora descoñecida. Con todo, en 2011 saíu á luz a traducción dos poemas da escritora austríaca Ilse Aichinger na editorial Inteo. Sen dúbida, a calidade literaria dos seus textos motivou a traducción, pero ademais desexaba dar a coñecer unha pequena parte da creación literaria dunha autora que conta con gran prestixio en países hermanofalantes, pero que apenas era coñecida no ámbito cultural español. A vez, e ligada á tarefa ética da tradución que apuntaba antes, con esta traducción desexaba contribuir moi humildemente á construción da memoria da Shoah no noso país e rememorar os asasinados e asasinadas polo réxime nacionalsocialista. Ovidi Carbonell, profesor e investigador da Universidade de Salamanca, resalta o importante papel que ten o tradutor na comunidade de destino, pois a tradución indica, ademais de construir, cito, un novo elemento dentro das prácticas discursivas da comunidade social de destino, pode conter un compromiso ético e ecolóxico de resistencia, pode potenciar ou subverter as situacións de conflito cultural. Pecho a cita. Ademais, non podemos esquecer que a traducción está suxeita ás intervencións operadas por quen asume a responsabilidade de levar a cabo dita reelaboración. Estamos limitados polas nosas conviccións que determinan o modo que percibimos o mundo, a maneira en que nos escribimos e a maneira en que o escribimos. Por outra banda, a comunidade lingüística e cultural ten tamén un papel relevante nos encargos e decisións tradutolóxicas e a partir das normas das que se provee, explícitas ou implícitas, elixe en cada momento o que é socialmente aceptable e o que non. Ou tal como expresa André Lefebvre, é o mecenazgo, ese control externo que distintos poderes fácticos exercen sobre unha literatura, como as institucións, editoriais, medios de comunicación ou mesmo as persoas físicas, o que goberna e dirixe os movimentos desta. Por exemplo, no que atinxe as traducións da literatura e do Holocausto ou Shoah en España e Galicia, pódese afirmar que o sistema cultural receptor non estivo preparado para acoller as traducións desta literatura,
ata que foi capaz de incorporar prácticas discursivas relacionadas coa recuperación da memoria histórica en España. E a comezos do século XXI, despois de 30 anos da morte de Franco e de máis de 60 da fin da Guerra Civil, cando desde o goberno español se comezan a tomar as primeiras decisións para unha recuperación exclusivamente moral das víctimas da Guerra Civil e do franquismo posterior. As omisións e silencios ao redor do noso pasado non facilitaron que o tema do Holocausto aparecese no noso sistema cultural e implicou que as traducións de destacadas obras literarias internacionais que abordaban este tema tardasen en publicarse. A tradución da obra lírica de Ilse Aichinger, unha autora perseguida tamén polo réxime nacionalsocialista, implicou un exhaustivo traballo de investigación ao redor da escritora e da súa obra. Obrigou un estudo preciso da súa poética e do seu programa literario. A tarefa traslativa do contido e da poética incorporada nos textos sumábaselle a dificultade inherente da tradución de poesía, na que a forma desempeña un papel esencial a través do ritmo, metro, rima, xogos de palabras e outros recursos retóricos e expresivos como as onomatopeas ou as aliteracións. Todo isto cumpre unha determinada función imposible de desdeñar se se aspira a un transvase eficaz, isto é, se desexamos achegarnos ao ideal de traducción poética que Valéry definía como producir con medios diferentes efectos análogos, ou se desexamos acadar, tal como apunta Octavio Paz, esa difícil semellanza e non a imposible identidade. Para ilustrar moi brevemente os desafíos e os retos desta traducción, velaquí un exemplo. Trátase do poema Resposta invernal. Vou intentar lelo rapidamente, polo menos en alemán, aínda que moitos de vos non sabedes alemán, para que intentedes captar tamén eses xogos de ritmo, metro, etc. Die Welt ist aus dem Stoff der Betrachtung verlangt. Keine Augen mehr, die weißen Wiesen zu sehen. Keine Ohren, im Geäst das Schwirren der Vögel zu hören. Großmutter, wo sind deine Lippen hin, die Gräser zu schmecken? Und wer riecht uns den Himmel zu Ende? Wessen Wangen reiben sich heute noch wund an den Mauern im Dorf? Ist es nicht ein finsterer Wald, in den wir geritten? Nein, Großmutter, er ist nicht finster, ich weiß es. Ich wohnte lang bei den Kindern am Rande und es ist auch kein Wald. Aí tedes a traducción castelán publicada en Linteo. Neste poema, o eu poético, unha nena ou neno, acode á avoa con preguntas sobre o mundo que quedou despois do terrible período do réxime totalitario nacionalsocialista. Probablemente, a autora rescata aquí a figura da súa avoa materna, deportada a Minsk e asasinada polo réxime nazi. O poema evoca o tempo da represión, da persecución e a guerra. A avoa está presente a través dos silencios, das respostas non dadas, pois é a propia nena a que responde e fala dun lugar no que é posible seguir vivindo, no linde, na marxe. Pero para isto é preciso ter os sentidos ben abertos ante a realidade na que os nenos aparecen como testemunhas. A perda do ser querido asóciase á lembranza poderosa da súa imaxe. Resposta invernal fala da morte e a esperanza, da necesidade de recuperar a capacidade crítica do ser humano e rescata voces e lembranzas contra o silencio. Ilse Aichinger empregou neste poema abundantes recursos fonoestilísticos como as aliteracións da fricativa alveolar xorda e sonora, no verso 4, do son fricativo labiodental nos versos 4, 10 e 11, e inclúe numerosas asonancias internas, como no verso 6, Vögel zu hören, etc. Do mesmo xeito, as repeticións de palabras como keine, Großmutter ou Wald
conceden ao texto flexibilidade, ritmo e coherencia formal. A escritora, por un lado, amosa ricas posibilidades expresivas da lingua e, por outro, fálanos da perda da capacidade do ser humano para percibir críticamente a realidade. Grazas aos recursos fonoestilísticos, arrastra o lector a unha percepción sensorial e revela a capacidade suxestiva da propia lingua. Na tradución, intentei conservar estes recursos, este programa poético, a través das sonancias internas ou a través de aliteracións como a repetición da líquida e vibrante nos versos 5 e 6 para evocar o ruído do batemento das ás dos paxaros, etc. Non vou pararme agora máis na explicación de todos os recursos que tiven que trasladar ao castelán. Xunto cos recursos mencionados, destacan no poema outros aspectos formais e de contido que desafían ao tradutor, como o extrañamento que provoca unha linguaxe que en ocasións non responde ás expectativas do discurso lóxico. Os poemas de Ilse Aichinger semellan sincelos pola súa brevidade, a súa concisión, por unha linguaxe cotiá ou o emprego do verso libre, pero todos estes recursos fonoestilísticos, a profunda reflexión metapoética que inclúen o emprego da ironía e a paradoxa, as referencias á tradición cristiá e xudía, as metáforas, etc., fan complexa a tarefa da traducción. O que atopei foi unha lírica con profundidade intelectual e cunha calidade estética excepcional na que se condensan imaxes e experiencias privadas que trascenden a unha colectividade na que transita a memoria da Shoah. Vou ir rematando, por sabes o que non me dá tempo a falar de todo o que quería falar, pero outra dos exemplos que quería traer aquí das traducións que levei a cabo foi o da traducción da literatura infantil e juvenil. A miña primeira traducción dunha obra literaria foi a dun texto de literatura infantil e juvenil en lingua alemá. Tratouse dun encargo que me fixo a editorial Sotelo Blanco. Con frecuencia, pénsase que traducir LICs ten que resultar unha tarefa sinxela, ou, polo menos, máis sinxela que a traducción de textos dirixidos a un público adulto. Pero non é así. Pensemos só na traducción da linguaxe dos mozos, dos elementos culturais, referentes á gastronomía, sistema educativo, festividades, tradicións, etc., dos nomes propios e dos caracterónimos, na traducción da oralidade, o ritmo e a sonoridade tan presente nos textos infantís, ou mesmo no relevante papel das ilustracións nesta literatura. Pero, ademais, hai outros factores que non debemos esquecer á hora de realizar un encargo de traducción de literatura infantil e juvenil e que vai condicionar esta, e que é a concepción da infancia e do neno no sistema cultural receptor e a relevancia que intermediarios como pedagogos, pais, nais, educadores, colexios, etc., van ter no proceso translativo. Un dos textos que traducín foi Intercambio cun inglés, que foi traducido pola editorial Planeta Oxford. Esta tivo moitísimos retos, foi unha traducción que provocou moitísimos desafíos, porque aparecían moitísimas marcas culturais, o registro da mocidade, todo iso que os acabo de comentar, pero, ademais, a raíz desta traducción e do transvase das ilustracións que aparecían, que eu non as fixen, senón que foi un novo ilustrador, que aparece no texto, pois veíase como tamén as ilustracións reflectían un contexto social determinado, distinto ao da lingua e cultura de orixe. As novas ilustracións que teñen calidade estética, que son consecuentes tamén con ese sentido que lle quiso dar a Mechazurra, sin embargo, permitíanos observar que cambiaban radicalmente a imaxe dos protagonistas. Que, por exemplo, moitas referencias tamén culturais á sociedade austríaca desaparecían tamén das ilustracións, cando estas poderían ter sido conservadas e transportar
ao lector ou lectora a ese mundo, non, descrito. E ás veces tamén se daba o caso de imaxes que a súa ubicación entorpecía tamén a lectura. O que quería demostrar, despois isto fíxeno a través dunha investigación sobre este libro e sobre as ilustracións, é que, igual que o texto, a traducción reflicte un contexto cultural, o contexto cultural do tradutor, tamén as imaxes van a reflectir este contexto cultural e a visión tamén da infancia do neno do ilustrador. Paso rapidamente as imaxes. Como vedes, a marxa esquerda están as do original, a dereita son as novas traducións de Amecha Zurra que apareceron nos libros que publicou Planeta Oxford nas 4 linguas do Estado oficial, español, e nas 4 linguas aparecen as mesmas ilustracións de Gerardo. Cambian moitísimo a perspectiva e a imaxe do neno e tamén dos pais, onde aparecen, por exemplo, os pais, por exemplo, acentúan a imaxe burlesca, o carácter burlesco, e exaxeran tamén a imaxe dos pais, dese neno traste. Moitas veces aparecen en español ou nestas versións unhos pais histéricos, cheos de manías. Tamén a imaxe do neno protagonista de Jasper, que chega de Londres para facer un intercambio en Viena con un neno, na casa dun neno vienés. Tamén cambian moitísima a imaxe do neno. Nas de Gerardo aparece a imaxe dun neno sucio, desagradable, mal comedor, vedese aquí un pouco as diferencias, incluso histérico, ás veces como medio trastornado. Ou, por exemplo, o que comentaba, as referencias que non aparecen no texto en galego, castelán, catalán e vasco, pero, por exemplo, as referencias culturais ao país austríaco desaparecen tamén na versión final, nas distintas versións finais, e despois chamou tamén a atención esta imaxe onde aparecía a mesma escena na que aparecía Jasper, que é o neno inglés que ven a casa desnudo, espido, non? Onde variaba considerablemente da ilustración no texto original e no texto meta. Parece que no texto meta este condicionada ou indirectamente condicionada por tabús, non, da nosa sociedade, mentras, como vedes aí, aparece de espaldas, mentras co aire, mentras que no original alemán Jasper aparece espido, mirando de fronte, non? Vou pasar xa despois, quería falarvos un pouquiño das traducións dos contos dos irmáns Grimm, e como tamén, simplemente de resumo, como tamén as distintas traducións ao longo dos anos, desde as primeiras en 1983, que é a primeira traducción que aparece dos contos dos irmáns Grimm en galego, van cambiando hasta as últimas que fun investigar, isto é unha investigación de aí xa unhos anos, de finais do século XX, e como as distintas estrategias adoptadas polos traductores amosaban contextos políticos, en referencia tamén ca lingua, distintos. Entonces, nas primeiras aparecían moitos elementos culturais, enxebres, aparecían moitas frases idiomáticas que ás veces non estaban no texto original, e nas últimas non. Ou, por exemplo, a traducción foi tamén moi interesante ver a evolución da traducción dos títulos. Por exemplo, na primeira traducción do 86, aparecía Raponcia, é dicir, Rapunzel, traducirse como Raponcia, despois traduciuse como Rapónchego, esa planta, e despois Ana do 2001 aparecía Rapunzel, é dicir, vese tamén o influxo do español e, sobre todo, penso que tamén das outras linguas europeas, non? Ou, aí outro, Schneeweißchen Rosenrot, tamén ao final aparece como aparece en castelán. Xa remato dicindo que, comentándovos que quixen amosar moi brevemente, non me deu tempo, pero no que puiden, que a traducción é comunicación, é investigación e é creación,
Quixen amosar a traducción como viaxe, como descubrimento e encontro. Quixen tamén amosar como a traducción xoga un papel relevante na conformación do sistema literario receptor e na construción de cultura, como esta tamén pode servir de salvagarda das linguas menos empregadas ou minorizadas, como o galego, e favorece a comprensión das culturas. África Vidal apunta na súa obra a traducción e a simetría estes aspectos coas seguintes palabras. Tal vez un dos aspectos máis apaixoantes da traducción sexa que nos permite fixarnos nas pegadas que os outros deixan en nós, nos seus hábitos, nos capitais simbólicos, en como a realidade non é senón unha das moitas versións de realidades provisionais, conxunturais e fráxiles. Nós debemos traducir sendo conscientes dos vínculos entre coñecemento e poder co fin de fixar itinerarios ético-políticos que cuestionen o poder dominante, sen converternos, se pode ser, en centros de poder, e que nos permitan ver o descoñecido, porque tal como nos advirte Eichinger no seu texto de Sicht und Fremdung, o Cristóbal Colón de hoxe non ten que dar a coñecer o mundo descoñecido, senón que ten que crear a extrañeza diso que é demasiado familiar. A traducción convértese, pois, nun magnífico exemplo de transferencia cultural e de creación transcultural. Para finalizar, deixádeme que ler unha cita de Saramago que creo que reúne aos dous poetas que citaba ao comezo da miña intervención, Paul Celan e José Ángel Valente, e que parece resumir o que tamén aquí quixen expor. Para o traductor, o instante do silencio anterior á palabra é pois como o limiar dunha pasaxe alquímica en que o que é precisa de se transformar noutra cousa para continuar a ser o que fora. O diálogo entre o autor e o traductor na relación entre o texto que é e o texto a ser non é apenas entre dúas personalidades particulares que han de completarse. É, sobre todo, un encontro entre dúas culturas colectivas que deben recoñecerse. Moitas grazas. Muchas gracias. Se me olvidó comentar antes que el turno de preguntas va a ser al final para que todas las personas que intervienen puedan intervenir tranquila y holgadamente. Y a continuación, me voy a acercar, a continuación van a exponer su trabajo Wang Chenchen y César Domínguez. Wang Chenchen es un alumno licenciado en Artes por la Universidad de Estudios Internacionales de Sichuan, espero no estar diciéndolo muy mal, y actualmente es un doctorando en el programa de doctorado de la USC de Estudios de la Literatura y la Cultura. Y junto a él está el profesor de esta misma facultad, César Domínguez, que yo tuve el placer de tenerlo también como profesor, que bueno, es que no puedo hablar de César Domínguez, son demasiadas cosas. Entonces, pues que empiecen. Muchas gracias, Sara. Bien, creo que Chen y yo vamos a seguir fundamentalmente a través de una de las líneas que marcaba Marta en su exposición, subrayando esa cita de Octavio Paz, traducción y creación son operacións xemelgas. En su libro de 2016, Vivir entre lenguas, la escritora argentina y durante buena parte de su carrera profesora en la Universidad de Nueva York, Silvia Molloy, recuerda la ocasión en que impartió un curso en inglés en 2001 sobre Jorge Luis Borges. Cito, previsiblemente Borges los desconcertó y el desconcierto fue fecundo. Y prosigue, la lengua no era obstáculo, los textos estaban en inglés y la noción del otro idioma no inquietaba. La experiencia de leer a Borges en inglés no tiene nada de extraño
y no solo por los destinatarios del curso, un alumnado mayoritariamente bilingüe, con el inglés como primera o segunda lengua, y curiosamente por ser la Universidad de Nueva York, con una presencia muy reducida de estudiantes hablantes de español, sino fundamentalmente, digo que no tiene nada de extraño, por el hecho de que Borges debe al inglés su canonización internacional a través de las traducciones de Norman Thomas di Giovanni, realizadas, por cierto, en colaboración con el propio Borges. La lengua fuente en el curso de Molloy no fue un obstáculo durante la lectura de los relatos, probablemente en la versión monolingüe de Di Giovanni. La situación cambió, sin embargo, con la lectura de la poesía en edición bilingüe. Cito: acostumbrados a que el texto original, como en toda edición bilingüe, estuviera a la izquierda y su traducción a la derecha, sentían, uso el verbo deliberadamente, dice Molloy, porque evidentemente sabían que no era así, sentían que debería ser al revés, que el texto de la izquierda en español debía ser traducción del texto de la derecha en inglés, el que habían leído primero, indica Molloy. Molloy allega curiosamente la reacción del alumnado al contexto histórico más inmediato. El estatuto de original otorgado a Borges en inglés debió ser consecuencia, dice ella, de que este curso coincidiera con el ataque a las Torres Gemelas, que descolocó a todos espacial, temporal y podría decirse nacionalmente. Y prosigue la cita: todos por un momento éramos neoyorquinos, todos éramos de aquí, hablábamos originalmente inglés. Fin de cita. Obviamente no dispongo de datos que desmientan la explicación de Molloy. Aún así, la califico de curiosa en el sentido de que no hay nada más borgesiano que un Borges en inglés como original de la traducción en castellano. Y no solo por esa impregnación de la sintaxis inglesa en su castellano o la amplitud de sus lecturas en dicha lengua, en original o en traducción, que la crítica ha señalado en repetidas ocasiones, sino porque dicha idea fue explorada literariamente por el propio Borges. Recordemos, por ejemplo, el ensayo Relato de 1932 titulado Las versiones homéricas, que se inicia nada menos que con la siguiente declaración, y podría ser un nuevo lema sintético de lo que es la traducción junto a los mencionados antes por Marta. Dice, empieza las versiones homéricas con la siguiente declaración: ningún problema tan consustancial con las letras y con su modesto misterio como el que propone una traducción. Para Borges, la idea de texto definitivo solo corresponde a la religión o al cansancio, y son las traducciones, cito, un parcial y precioso documento de las vicisitudes que sufre el original. Fin de cita. En este ensayo relato se comparan 6 traducciones de la Odisea, en concreto el pasaje del canto 11 en el que Ulises habla con el espectro de Aquiles, y se concluye que la traducción de 1900 debida a Samuel Butler es la más fiel, ya que, cito de Borges, demuestra su determinación de eludir todas las oportunidades visuales y de resolver el texto de Homero en una serie de noticias tranquilas. La traducción del fragmento en cuestión en la versión de Butler reza así, y podemos captar qué entiende Borges por fidelidad. En Butler, Homero suena así: una vez ocupada la ciudad, él pudo cobrar y embarcar su parte de los beneficios sabidos, que era una fuerte suma. Salió sin un rasguño de toda esa peligrosa campaña. Ya se sabe, todo está en tener suerte. Ciertamente hay mucho de juego borgesiano en esta valoración, aunque ello no le resta un ápice de verdad al hecho de que, como señala Borges, si la fidelidad de una traducción tiene por referente, cito, las imaginaciones de Homero, los irrecuperables hombres y días que él se representó, ninguna traducción puede serlo para nosotros. Entre esos elementos irrecuperables también está la propia lengua, sobre la que, como señaló 7 años antes Virginia Woolf, a quien dicho sea de paso Borges tradujo, decía Woolf: es vano y necio hablar de conocer el griego, pues no sabemos cómo sonaban las palabras o dónde exactamente deberíamos reír, y entre este pueblo extranjero y nosotros existe no solo una diferencia de raza y lengua, sino una tremenda brecha en la tradición, por tanto la inevitabilidad de la traducción.
No hay, pues, una lectura más borgesiana de la obra de Borges que la practicada por el grupo de estudiantes de Molloy en Nueva York. La primacía del texto meta en inglés sobre el texto fuente en castellano nos remite a otras claves de lectura, pero también de la escritura y la traducción para Borges, como las invocadas en los ensayos relatos de 1951, Kafka y sus precursores, y 1939, Pierre Menard, autor del Quijote. En el relato sobre Kafka, varios textos profetizan, según Borges, la idiosincrasia de la obra de Kafka, pero, cito, si Kafka no hubiera escrito, no la percibiríamos. En el relato sobre Pierre Menard, el Quijote, reescrito palabra por palabra y línea por Pierre Menard en la década de 1930, tiene como resultado no una mera copia, pese a su máximo grado de fidelidad, sería una traducción por excelencia en términos de fidelidad, sino que es una reescritura, o mejor, una traducción, porque dice Borges, el fragmentario Quijote de Menard es más sutil que el de Cervantes. Así, por ejemplo, si Cervantes opone las ficciones caballerescas a la pobre realidad provinciana de su país, Menard elige como realidad la tierra de Carmen durante el siglo de Lepanto y de Lope. Unos 80 años más tarde nos hallamos no ante un Pierre Menard, autor del Quijote, sino ante Chan Xu, autora de Borges. Sí, hola a todos. Hola a todos. Y para mí, en parte, quiero presentar que en el año 2000 se publicó el libro Jiedu Borges en castellano, es interpretación de Borges, debido a Deng Xiaohua, conocida con el seudónimo de Can Xue, que puede traducirse como la nieve que permanece o la nieve que se niega a derretirse. Se trata de una de las dos únicas monografías publicadas hasta el momento sobre la interpretación de la obra borgesiana en el mundo literario chino. Y la otra de 1998 es Xin Jingli de Xianfeng, Borges. En castellano es Pionero en la trampa, Borges, de Ran Yinfei. Can Xue es uno de los escritores chinos de vanguardia más representativos y cada vez más conocida por los estudiosos occidentales. Ya se ha convertido en la escritora china más traducida y publicada en el extranjero. Para mi tesis de maestría decidí traducir e interpretar algunos de los capítulos de Jiedu Borges y tras completar mis estudios de maestría con el apoyo de mi profesor César Domínguez, decidí traducir todo el libro y prestar especial atención a la interpretación de la obra de Borges, creada desde la perspectiva de una escritora china. Y como traductor he encontrado y tratado de resolver algunos problemas en este proceso, a los que me referiré en breve. Y Borges ha sido introducido en China fundamentalmente a través de la traducción y una traducción exenta de cualquier interpretación o análisis, y desde 1996 Can Xue comenzó a dedicarse al estudio de la obra de Borges a través de diversos ensayos y reseñas, así, y que posteriormente se recogieron en la monografía en el año 2000, Jiedu Borges, y aquí nos ocupa. Y este libro incluye 74 ensayos para cerca de 80 relatos, y cada uno es una aventura espiritual, un intercambio entre la mente de la propia Can Xue y un mapa de la alma de Borges. Como escribió Can Xue en el comienzo del libro, los lectores que quieren penetrar en su mundo deben adquirir cierto poder de la magia intelectual, condición indispensable para descifrar el laberinto de Borges. Durante muchos años, el libro de Can Xue se consideró la guía más importante y completa sobre el escritor argentino para los lectores chinos. Sus ensayos aportan una explicación de sentido formal, simbolismo, intuición, significado, filosofía, etcétera, de estos relatos. Y no se presenta el argumento ni se describen los personajes, y no se trata, en consecuencia, de ensayos críticos tradicionales, sino de una interpretación china, es decir,
una explicación de cómo los escritores chinos pioneros ven la grandeza de Borges. En 1898, en el marco, por tanto, de lo que la historiografía china denomina la ilustración de la literatura china moderna, el pensador Yan Fu exigió a los traductores siguiesen la norma de la traducción Xin, Da, Ya. Y la Xin en castellano es fidelidad, y Da es fluidez, Ya es elegancia. Y con esta norma, los estudiosos, por ejemplo, Eugene Nida y Charles Davy, también abogan por las traducciones fieles, argumentando que una traducción fiel dará al lector la misma experiencia que el texto original. El teórico británico de la traducción John C. Carford habla en la teoría lingüística de la traducción, de traducciones fonéticas, morfológicas y fonéticas. Son los elementos que están en la misma línea que la fidelidad. Cabe mencionar, sin embargo, en 2012, desde que Mo Yan fue galardonado con el Premio Nobel de 2012 con la traducción de sus obras a inglés por parte de Gehowen, se impusieron estrategias como la abreviación, la retraducción e incluso la compilación del conjunto, que pueden calificarse de método infiel. Como consecuencia del gran éxito de Mo Yan, este método infiel de traducción se ha considerado especialmente apto para la literatura china, incluso el único modelo correcto. Ello obedece a que las traducciones fieles y completas de la literatura china no son tan bien recibidas en Occidente, frente al favor de aquellas que optan por domesticación y abreviación. En cualquier caso, la fidelidad literal no debe confundirse con la fidelidad ética. Bajo esta perspectiva, abreviación, traducción y otros métodos no reflejan necesariamente lo absolutamente opuesto a la fidelidad. Y en mi traducción de Jiedu Borges he utilizado la teoría de reescritura de André Lefebvre. Este concepto de reescritura fue introducido por primera vez en su libro de 1992. En este libro que afirma, la traducción es sencillamente el original. Los reescritores y las reescrituras proyectan imágenes de la obra original, de su autor, de su literatura y de su cultura, que suelen impactar a muchos más lectores que el original, debido a los contextos culturales y las connotaciones que se desprenden de la lengua, que hace que la traducción no sea un mero traspase lingüístico, sino un trabajo creativo. Las obras de Chan Xue se caracterizan por una fraseología difícil. Su traducción a las lenguas occidentales no puede hacer uso ni un lenguaje puramente domesticado, ni de una lengua extranjerizante, sino una forma híbrida de los contextos fuente y meta. Y para mí la dificultad para traducir a Chan Xue reside en la comunicación de sus ideas, y toda vez, a su vez, ella está evaluando las ideas de Borges desde la perspectiva de una escritora china, con lo que esto implica la colisión entre las culturas orientales y occidentales. Añádase a ello que la obra original fue escrita directamente desde una realidad, la realidad de Borges, mientras que la interpretación de Chan Xue procede de la realidad representada por Borges, medida por una traducción a mandarín de 1996. En chino es Borges Wenji, en castellano es colección de Borges, de los traductores Wang Yongnian y Chen Zhongyi. Aunque Chan Xue se esfuerza por acercarse a Borges, es innegable la influencia de la cultura tradicional china en su lectura. En primer lugar, debe tenerse en cuenta que la autora hace uso de un pensamiento extremadamente filosófico, con formaciones tradicionales chinas
para interpretar y evaluar los puntos de vista filosóficos occidentales. Chen Xue califica su obra como un tipo especial de novela, una forma única de escribir que es el fruto singular de la combinación de la literatura clásica occidental y la acumulación de miles de años de subconsciente chino. A continuación, presento tres ejemplos concretos para explicar los problemas planteados por la traducción. Me centro en el uso de chengyu. El chengyu significa literalmente frase completa. Es una expresión idiomática característica del idioma chino que suele consistir en 4 caracteres. Los chengyu suelen tener su origen en la literatura antigua y su significado generalmente trasciende su sentido literal, de manera que para comprenderlo es necesario conocer el mito y hecho histórico con el que está conectado, ya que debe su origen. Y sin este conocimiento, el chengyu puede ser fácilmente mal interpretado o no entendido. Por ejemplo, Xiu Yu Qi Chi, que aparece en la reescritura por parte de Chen Xue, tratado por Hesiano la forma de la espada. Significa literalmente ser demasiado tímido para hablar. Se trata de una expresión que describe la existencia de dificultades visibles. En la traducción de chino a castellano no se puede traducir palabra por palabra, sino que para traducir el mutismo es necesario una forma especial de reescritura para reforzar la expresión de la lengua mera. Otro ejemplo interesante lo proporciona la reescritura del Aleph en 我们各自的思绪南辕北辙. Literalmente, en castellano, nuestros respectivos pensamientos son como el radio de la rueda y la huella que la rueda deja. En la antigua China, el chengyu 南辕北辙 significa la mente quiere ir al sur mientras el coche viaja al norte. Metafóricamente, la acción y el propósito se contradicen. En el relato se hace referencia a que hay una gran distancia entre las ideas del protagonista y las de otro personaje, Danelli. Así que, en cierto modo, el chengyu exige un tipo de reescritura intercultural. Finalmente, en el borgesiano El jardín de senderos que se bifurcan, Cui Peng escribe: dejo a los varios porvenires, no a todos, mi jardín de senderos que se bifurcan. Chen Xue no hace ningún cambio en la forma de enunciado, sino que expanse la frase 我把我的曲径分叉的花园留给多种，而不是全部未来. En castellano, que es una traducción literal de la cita borgesiana, me tiene una glosa a considerar que los lectores chinos no podrían comprender el original, sino que en chino 这句话强调的是时间的无限，而强调时间的无限就是强调幻想高于一切，幻想本身有能力构成无限的迷宫。En castellano, literalmente, esta frase enfatiza la infinitud del tiempo, un énfasis que subraya la superioridad de la fantasía. En la infinitud del universo, la vida material puede terminarse, pero la vida mental puede extenderse infinitamente. Y para Chen Xue, la contradicción más primordial sobre la creación es cómo inventar algo de la nada o cómo iniciarse en la subconsciencia. A causa de estrangulamiento mundano, escribe algo insatisfactorio e incompatible con el reino de la memoria, el Quijote, una obra profesional. En opinión de Chen Xue, mientras que se acostumbra a pensar en la traducción como una escritura comprometida, poco creativa, el traductor en realidad debería generar escrituras apropiadas e infieles del texto fuente, en respuesta a los cambios culturales. No es otra la visión de propio Borges, como ya se vio. La esencia de la traducción de la obra borgesiana por parte de Chen Xue es reescribir el texto fuente para conseguir el efecto de la creación del lector deseado por el autor original. La teoría de la reescritura considera que
La traducción es una actividad cultural dentro de su contexto social y cultural. Esta escritura por parte de Chen Xue es actualmente lo más parecido a un Borges de la literatura china. Chen Xue explora el camino de Borges y busca su propia inmortalidad. Con la excepción de uno de los relatos, el correspondiente a la reescritura del Jardín de Senderos que se bifurcan, reescrito o traducido al inglés por la propia Chen Xue y accesible en línea, Ye de Borgesi, esta obra, no ha sido traducida de ni momento a ninguna lengua. En el caso del castellano, hace solo unas semanas que se ha publicado la primera traducción de una obra de la escritora china, La Frontera, a cargo de Blas Piñero Martínez, sinólogo y traductor de un importante número de obras de reconocidos escritores como Mo Yan, Xia Pinghua, Lin Bai, Xiang Wanzi o Liu Dafu, entre otros. Es interesante que esta primera traducción de una obra al castellano de Chen Xue se publicite en la faja del libro con unas palabras de Susan Sontag, que dice: si China tiene una posibilidad de un premio Nobel, es Chen Xue. No hay constancia del momento en que Sontag pronunció estas palabras, aparte del evidente Antecuen de 2004, año de su fallecimiento. Estas palabras debieron ser anteriores también al año 2000, cuando se le concedió el premio Nobel a Gao Xingyan. Desde entonces, esta distinción ha sido concedida a otro escritor chino, Mo Yan, en 2012, como señaló Chen Chen. Pero, dada la certera capacidad de predicción por parte de Sontag en su condición de gatekeeper de la literatura mundial desde las páginas del New Yorker, es previsible que en un futuro próximo la condecoración de Chen Xue le dará la razón a Sontag y, de resultas, a través de la reescritura, dicha condecoración se hará extensiva al propio Borges, a quien siempre se le negó, de quien Sontag, en una carta que le dirigió al escritor argentino con ocasión del 10º aniversario de su muerte, sostuvo, y cito de Sontag: si alguna vez un contemporáneo pareció destinado a la inmortalidad literaria, ese fue usted, Borges. Gracias. Bien, y ahora a continuación nuestra última intervención de la tarde-noche de hoy, que es Inmaculada Mas Álvarez, también profesora e investigadora de la USC, donde forma parte del Grupo de Investigación Gramática do Español. Los principales temas que articulan sus investigaciones se inscriben en el paradigma de la gramática del español, donde se ha ocupado tanto de la caracterización del español de Galicia como de aspectos didácticos y sociolingüísticos de la enseñanza del español, pasando por la realización de estudios de carácter empírico. Y hoy va a presentar o uso de traducción en estudos de lingüística contrastiva o método de análisis de correspondencia mutua de traducción. Así que, bueno. Moitas grazas, Sara. Parabéns á Comisión de Actividades Culturais, parabéns ao equipo de Canal por esta organización. Para mí é un placer compartir mesa con estas intervencións tan interesantes. A xustificación, vou comezar por unha xustificación do traballo do que vou expoñer e polos obxectivos. No referido á xustificación, o primeiro e máis importante é subliñar que os textos de traducción de dúas ou máis linguas, ou tamén, e isto é importante porque non me vou poder referir a iso na exposición, variedades de linguas, poden constituir un material de base para o traballo empírico que evidencie equivalencias ou inequivalencias translingüísticas, tanto de unidades léxicas ou outro tipo de unidades gramaticais concretas. E esta é unha realidade na que se ven traballando desde o século pasado e nomeadamente neste século no ámbito da lingüística contrastiva. A segunda xustificación é o feito de que as nosas titulacións, no contexto das nosas titulacións, esta é unha metodoloxía que é moi axeitada, resulta moi axeitada para
traballos para microestudos que poden ser doadamente traballos de fin de grao desde o momento que temos esta estructura que combina un maior e un minor con implicación de dúas linguas ou quizáis tres ou máis. Neste sentido, quero facer un breve apunte a dúas ferramentas que tamén están desenvolvidas no seo desta facultade ou da universidade, en todo caso, ou con implicación da facultade, que poden ser de interese para eses traballos. Unha o corpus paralelo desenvolvido baixo a coordinación e dirección da profesora Irene Doval, que é un corpus paralelo bilingüe que na súa parte nuclear ten textos orixinais en alemán e español e as súas respectivas traducións, pero tamén unha pequena porcentaxe, en torno a un 8%, de textos en alemán e español traducidos dunha terceira lingua, que sería a lingua fonte. Isto me interesa especialmente porque é no eido no que me vou desenvolver. Xunto a esta ferramenta que está a nosa disposición, gustaríame tamén mencionar o proxecto Chesga, o proxecto pioneiro da USC, que contén 8 relatos breves de corte humorístico en checo en orixinal, traducidos ao castelán e ao galego, neste caso no contexto do Centro de Linguas Modernas, do que foi o Instituto de Idiomas. Neste proxecto participou tamén profesorado e alumnado desta facultade e a impulsora foi Katerina Blasakova, directora do CLM, profesora de checo e ruso como linguas estranxeiras, a quen agradezo a suxestión de incluir a referencia aquí. O contexto, neste caso, repito, é a traducción como ferramenta pedagóxica no ensino de linguas, un terreo que se está reactivando actualmente, sobre todo a man da inclusión da mediación lingüística entre as actividades a ter en conta na aprendizaxe de linguas estranxeiras. Evidentemente, este é un asunto que requeriría un achegamento individualizado que non podo facer aquí. No que este é o autor dos relatos, disculpas, que quería poñer na imaxe porque non sei pronunciar ese nome e prefiro que se vexa. Despois deste despregue de chinés, quedei abrumada. Respecto aos obxectivos, pois o primeiro obxectivo desta exposición é mostrar unha síntese dos resultados da aplicación da metodoloxía aos predicados sentirse en español, sentir en francés e sentirse en portugués, sentirse en español e sich fühlen en alemán, que son microestudos feitos para aportar datos complementarios a un estudo contrastivo máis amplo do seu potencial combinatorio. Estes traballos foron feitos no seo do proxecto de investigación Convidigilex, a metodoloxía, disculpas porque pensei que ias mencionar isto na presentación, e xa é un proxecto que se financiou, que contou con financiamento entre os anos 2016 e 2019, leva por título a combinatoria en paradigmas léxico-semánticos en contraste o potencial combinatorio de lexemas semánticamente próximos en alemán, español e portugués. Os traballos todos versan logo ao redor do verbo sentir, do verbo español sentir. Trátase de unidades complexas pola súa doble manifestación con forma pronominal e forma activa en todas estas linguas implicadas, sobre todo polo seu carácter polisémico. Teñen valor como verbos de apoio, ademais na combinatoria léxica restringida, trátase de lexemas frecuentes ou moi frecuentes, que poderíamos adscribir, polo menos no caso do castelán, a un nivel B1 do marco. Entre os obxectivos destes traballos están precisamente confirmar a utilidade nun acercamento deste tipo para establecer un tertium comparationis baseado xustamente nun significado común e unha red léxico-semántica interlingüística e, por suposto, propoñer unha reflexión sobre as limitacións que comporta.
Que análise de correspondencia mutua de traducción, que significa, pois, traducín eu mesma o texto de Jan Segers, que está en castelán original, e o análise do grau de correspondencia entre dúas ou máis linguas a partir das súas traducións dun mismo contexto semántico. Nótese que aquí fala das linguas en conxunto, pero cando falamos de análise de correspondencia mutua referímonos a unidades concretas. En xeral, traballouse sobre conxuncións, sobre marcadores de discurso, sobre unidades polisémicas, como é o caso do verbo sentir. A formulación de Altenberg e Granger, a Altenberg a quen se debe o concepto de correspondencia mutua de traducción, formúlase así: se un elemento X nunha lingua A é sempre traducido por Y nunha lingua B, e no sentido inverso o elemento Y da lingua B é traducido sempre por X na lingua A, estas unidades terán unha correspondencia mutua do 100%. Se nunca son traducidos estes elementos un polo outro, entón a súa correspondencia mutua é de 0%. Noutras palabras, canto máis alto é o valor de correspondencia mutua, maior semella ser a equivalencia entre as unidades comparadas. Véxase que Altenberg e Granger falan de maior semella ser a equivalencia, porque, claro, o concepto de equivalencia de traducción xa está posto en un dos básicos temas de discusión relacionados cos estudos de traducción e tamén con estudos contrastivos. Así que nos atopamos ante unha situación en que temos un texto fonte e dúas linguas meta. O matiz relevante para este traballo é que o que estamos contrastando, comparando e facendo corresponderse son as linguas meta. Desatendemos totalmente a lingua de orixe. E isto costa bastante comprendelo e situarse nesta perspectiva. Cando unha lingua meta, traduce o contexto semántico do texto fonte mediante o verbo sentir. Cales son as correspondencias na lingua meta 2? E a inversa. Cando a lingua meta 2 traduce o contexto semántico do texto fonte mediante o verbo sentir, cales son as maneiras nas que esa unidade traductora se expresa en lingua meta 1? Isto significa que esta proposta de correspondencia mutua de traducción, repito, non ten en conta o texto fonte. É un desenvolvemento, unha derivación ou unha variante de outros estudos, o que eu chamo retrotraducción, en inglés back translation, e a outra opción é a dos espellos semánticos, semantic mirrors, que son como dúas vertentes da retrotraducción. Engels e Jan Segers traballaron sobre o verbo sentir e rizaron un pouco o rizo. A énfase, polo tanto, está na correspondencia entre linguas meta, pero elas traballaron con 3 linguas meta. Eso supón que temos que multiplicar as correspondencias, ¿sí? Elas traballaron, por quen coñecín a metodoloxía, traballaron con sentir solo en forma activa, en este verbo cognado, o sea, tomaron como punto de partida un verbo moi polisémico e cognado. Sabemos que son os cognados, estas unidades léxicas de linguas diferentes, pero que gardan unha estreita relación formal, porque a etimoloxía é común. Ata onde chega a proximidade semántica e a pregunta, claro, é o que queremos responder, ata que punto son equivalentes. Pois o verbo sentir, de maneira moi esquemática, que eu non toleraría no meu alumnado, pero vou facer aquí, pois podemos falar da percepción física, que é o primitivo, e a partir de aí tamén emocional e cognición. Estou encantada porque o profesor Domínguez deume un exemplo perfecto da percepción cognitiva cando dixo que sentían que os textos tiñan que estar, sentían porque o sabían, ¿sí? ¿Verdad? E esta é a percepción cognitiva. A parte destes 3 sentidos, convén lembrar que cando falamos de percepción física temos tamén implicados o olfato, tacto e ouvido, e no caso do castelán, tamén noutras linguas, desenvólvense máis adiante estes 2 sentidos, o de encontrarse, é un sentido semiatributivo, estar, encontrarse, e o de lamentar, que é o máis
característico do castelán, como veremos. Como dicía, Jan Segers traballou concretamente sobre español, francés e italiano. Como vemos aquí, en esta representación da correspondencia mutua, pois o primeiro que vemos é que o verbo, ela traballou, disculpade, con corpus paralelo das traducións nestas linguas da serie de Harry Potter, porque é unha material perfecto, están tantas linguas, é doado de atopar, e tamén utilizou un texto literario en original sueco, que é Os homes que non amaban as mulleres, ¿sí? De Stieg Larsson. Entón, o primeiro que hai que destacar aquí nesta sinxela representación é que é moito máis frecuente sentir en italiano, despois en español e despois en francés, en menor lugar, é que as correspondencias mutuas das tres linguas son moi escasas, realmente escasas, porque parece haber unha clara especialización en cada lingua. Por unha banda, en italiano, a percepción auditiva, que é a que prima, en francés a percepción olfativa destaca, en francés ten que competir con éprouver e con ressentir, como quizás teñamos ocasión de ver. En castelán o que destaca é xustamente o sentido de lamentar, concretamente, de maneira máis especial no marcador lo siento como unha fórmula de disculpa frecuente e repetida. Bueno, pois, cando vimos este traballo, a miña colega Xandra Santos Palmou, que está traballando neste momento na Universidade de Tours, e máis eu decidimos facer o noso propio microestudo a partir das tres traducións. Creamos un corpus paralelo, solo con Harry Potter and the Philosopher's Stone, solo con un dos capítulos, o máis curto, a propósito, para que non nos dera tanto traballo. Aí están as traducións que empregamos, e o que fixemos foi incorporar o portugués. Temos español, francés e portugués. O resultado está trazado nese esquema no que pretendimos seguir a proposta de Jan Segers, e o que vemos no diagrama, hai que precisar que nós traballamos con todas as ocurrencias de sentir, tanto sentir activo como sentir voz media, os pronominal e activa. Entón, o que vemos é que a correspondencia, non se ven moi ben as interseccións, a correspondencia é moi pobre, a correspondencia mutua das tres linguas é tamén moi pobre, non chega ao 19%, e, por suposto, as dúas linguas ibero-románicas presentan moita máis proximidade. Teño algúns exemplos, penso que me pode dar tempo a velos. Aquí vemos exemplos de equivalencias absolutas, clarísimas. Penso que se le ven, eu creo que aquí non, evidentemente estamos ante a percepción física, calor, olor, un obxecto, sí, percepción física, quizáis podemos propoñer que hai unha equivalencia clara, hai unha equivalencia de traducción. Eu non teño medo de dicilo, non traballo en traducción, sí? Hai unha equivalencia de traducción nas tres linguas. Estes son algúns dos exemplos. Aquí a numeración salta porque estou aproveitando unha proposta feita noutro momento. Este traballo presentámoslo na Universidade de Rennes en febreiro de 2019. E aquí o que vemos é a competencia que ten en francés con éprouver e ressentir, que se ve nos tres casos no que se refire á percepción psíquica. Enseguida se aprecia. En este caso, perdón, sí, tamén busquei nestes exemplos, busquei estou indo moi deprisa, pero hai moito que dicir, do que é a combinatoria, non só léxica, senón tamén sintáctica, claro. Entón, busquei deliberadamente os exemplos onde hai máis paralelismo, vamos dicir, neste caso. Aquí temos nos exemplos de Nove, o que temos é o valor cognitivo. Pareceme moi revelador, porque é o que pretende esta metodoloxía revelar, que neste caso só temos sentir en francés. Mentres que en español temos pensar, en portugués ter a impresión,
sobre o que volveremos cando falemos do alemán. Sí? E, por último, no exemplo 13 estou seleccionando para non entreterme, pois é unha das peculiaridades do portugués, sentir falta, que é unha colocación, isto sí que é, claro, un terreo que empeza a ser idiomático e, polo tanto, non é compartido coas outras linguas. Sí? Se había perdido 5 programas, pero sentía falta dos 5 programas. Sí? Unha vez feito este traballo, eu pensei no interese de facelo co alemán. Eu estaba nese momento traballando cun corpus comparable, o sea que esta idea foi a de complementar o traballo sobre un corpus comparable. Estaba traballando cun corpus de prensa en español, portugués e alemán, e quixen complementalo con este achegamento que inclúe, que parte da mesma idea, traballa co mesmo texto, pero neste caso mirando a correspondencia mutua, analizando a correspondencia mutua entre o texto, a traducción ao castelán e a traducción ao alemán. Volvo sobre a descripción lexicográfica, brevemente, solo, aquí está un pouco máis desenvolvida. Sobre todo, o que me interesa é que cando abordei este traballo que presentei no mes de maio no Congreso no simposio de interpretación e traducción e al alemán na Universidade de Salamanca, pois xa se puxo claramente de manifesto que temos que falar de dúas unidades, o verbo activo e o verbo en forma pronominal. Aquí poño a numeración das acepcións correlativa, mas evidentemente, como vamos ver, son 2 unidades, polo tanto, requerirían, como fai, desde logo, María Moliner, 2 entradas diferenciadas no dicionario. Así que aí temos de novo a percepción física, o experimentar e notar algo físico, despois a emoción, a experimentación psíquica e a emoción, por suposto a cognición, a acepción 4, e outra vez lamentar co apunte da forma de discurso repetido, lo siento. E na forma pronominal, pois temos tanto encontrarse, hallarse, como ter esta disposición afectiva, sentirse como un héroe, sentirse como si. Deliberadamente incluín aquí a complementación con como si, quizáis me dé tempo a falar diso, porque foi un descubrimento, non? Co que me atopei ao facer este traballo. Pois, que sucede en alemán? Pois en alemán temos tamén as dúas entradas diferenciadas, algúns dicionarios as diferencian, no que escribín aquí baseime no DVDs e no Duden. Despois comento a propósito da Häufigkeit, a frecuencia. Esta imaxe que pongo aquí ten, en realidade, 5 rayiñas, 5 é o máximo, que serían as unidades máis frecuentes, e Duden lle outorga 4 indicadores. Pero a indicación de Duden refírese a sentir, a fühlen. Fühlen und sich fühlen. Ambas as dúas, quero dicir que Duden non distingue entradas. Isto é importante porque un dos descubrimentos que vamos facer dentro dun momento é como son 2 verbos diferentes, non? En alemán compórtanse de maneira moi diferente e son moi diferentes na súa frecuencia. E temos no número 1 tamén o aspecto físico, no número 2 o aspecto emocional, 3 desenvolve máis detalladamente o aspecto físico e en sich fühlen máis ou menos podese facer equivalente ao que vimos con sentirse. Non me vou deter máis. Primeiro shock, cando vexo as correspondencias mutuas. Hai 85, vese ben, sí, 85 ocurrencias de sentir en castelán, só 15 en alemán. Isto para min foi un shock. Eu son
estou aprendendo alemán, isto é un proceso no que me atopo, e para min foi un shock, porque para min estes verbos eran equivalentes e non o son en absoluto, como enseguida vemos. Aquí non distingo entre sentirse fühlen, sich fühlen, pero aquí sí, aquí a diferenciación está feita e enseguida se observa que efectivamente o menos frecuente é fühlen en forma activa. Só hai un exemplo en Harry Potter und der Stein des Weisen. Un exemplo de fühlen en forma activa. Isto é impactante para min porque hai 56 exemplos en castelán. Entón, a primeira pregunta é, bueno, pero, Dios mío, que pasa aquí? Unha representación desta situación pode verse aquí, onde temos a correspondencia mutua. Este exemplo único de fühlen presenta correspondencia mutua con sentir en español e dos exemplos de sich fühlen, 14 de 15, presentan correspondencia mutua. Pero algo pasa. A pregunta inmediata é, bueno, pois se en alemán non temos fühlen, que temos, Dios mío? Que hai aí? E isto é interesantísimo porque o que vemos é un despregue das posibilidades expresivas do alemán en comparación co castelán neste caso, e ao mesmo tempo como se poñen en evidencia, como se manifestan as diferentes acepcións do castelán. É como unha outorgarlle robustez á definición lexicográfica, as definicións lexicográficas en castelán. Para mí foi emocionante. Disculpade, xa sei que aquí se falou de cousas tan emocionantes como o creativo que traducir, pero as que nos gusta a lingua, gustanos a lingua. Sí. Entón, fixen aquí unha representación desas correspondencias que non equivalen, bueno, son equivalencias, pero non son equivalencias fühlen, sentir. A equivalencia principal de sentir é spüren, algún caso de verspüren, no sentido de experimentación física, ¿sí? Ese é moi claro. Hai outras opcións, pero son de un exemplo cada unha que quen coñeza o alemán enseguida comprenderá porque están aí. Solo vou destacar que na faceta cognitiva o que nos aparece en alemán é das Gefühl haben. Das Gefühl haben é unha colocación que lembremos o apunte que fixen a propósito de ter a sensación en portugués, porque este o sentido, o contido. E claro, aquí sí que me vin eu sempre, resistín durante todo o proceso ir ao texto en inglés. Non o fixen en ningún momento, e non o vou facer. Quizáis sí. Pero de momento non o fixen. Agora, o que non poiden soportar foi a tentación de ir a das Gefühl haben. E que pasa con das Gefühl haben? Cando que temos en castelán con das Gefühl haben? Porque pode haber correspondencias que non sexan sentir, como é o caso. Efectivamente, moi bonito porque temos tener la sensación. Pero, e isto é interesantísimo, só temos tener la sensación cando hai unha cualificación desa sensación. La terrible sensación, la sorprendente sensación, la asombrosa sensación, senón non temos das Gefühl, disculpade, senón non temos tener la sensación, temos sentir. Que pasa con sentirse? Pois sentirse tamén nos mostra cousas interesantes. Aquí sí, que hai unha equivalencia clara con sich fühlen, tan só un exemplo non presenta correspondencia mutua, e ese exemplo é interesante, pero non me vou deter nel, porque ten que ver coa construcción sintáctica, pero pareceme interesante que apareza sein, porque estamos falando de sentirse como hallarse, encontrarse, estar, sería a correspondencia esperada. E tamén, desde logo, a presencia de Leidtun, porque estamos a falar de lamentar, dese sentido. Como vamos? Quédanos lo siento, claro, porque eu o que fixen foi neste traballo falar de sentir e as súas correspondencias, equivalencias e inequivalencias con fühlen,
sentirse, e despois fixen un terceiro apartado con lo siento. Lo siento ten como principal correspondencia tut mir leid, que é a expresión coloquial e habitual para lo siento en español, e estamos no terreo idiomático do discurso repetido, o sea, son formas marcadas como formas fixadas, non? Como marcadores tamén. Entón, lóxicamente, neste terreo no que se presentan máis diferencias. Hai 3 correspondencias con Verzeihung, e aquí sí que apreciamos a diferencia entre o coloquial e o máis formal. Puxen o exemplo deliberadamente. Lo siento, George, cariño, hai unha proximidade, hai unha forma coloquial, tut mir leid, George, George, my Liebling, pero lo siento, profesora, para unha profesora, Verzeihung, en español, temos a mesma forma. E despois puxen os exemplos que hai máis abaixo porque, como explica a propia María Moliner, con frecuencia lo siento mucho, con frecuencia combinado con mucho, e vemos efectivamente a traducción. Agora xa estou perto do final. Quería mostrar que efectivamente lo siento ten estas 2 opcións, ¿sí? Sobre todo tut mir leid, estas 2 correspondencias. Sobre todo tut mir leid, en menor medida Verzeihung. Por certo, nótese que estamos ante lingua en diálogo, porque estes días falábamos aquí de que falar de traducción se falar de texto escrito, pero, lóxicamente, os textos escritos poden traernos diálogos, e diálogos tan vivos como os de Harry Potter, que creo que todos coñecemos. Tampouco aquí resistín a tentación de ir a ver que pasa cos outros tut mir leid. Hai outros no texto. Bueno, pois, lóxicamente, tanto tut mir leid como Verzeihung teñen unha correspondencia con perdón, con menos exemplos, pero está aí. Por suposto, perdón, de tamén fun, este é o traballar en forma de espello, verdad? Fun a ver perdón en castelán que correspondencias tiña e apareceu Entschuldigung en 2 ocasións, e naturalmente non o panorama completo, este mapa de fórmulas de disculpa non estaba completo sen lo lamento, que di 2 veces Harry falando con Hagrid, me parece, ou dio Harry, disculpade, porque ao final casi sei de memoria Harry Potter and the Philosopher's Stone, sí? Pois Harry di lo lamento, creo que coido que Hagrid dille lo lamento, non digas lo lamento, sí? Así que, como conclusión, e espero non estar moi equivocada, os datos relevantes do que presentei é a menor frecuencia de Fühlen, apabullante, carencia de Fühlen en forma activa, preferencia por spüren e das Gefühl haben que comentei como correspondencias de sentir, e a semántica reflectida na combinatoria sintáctica. E, por outra banda, o alto grao de correspondencia, de equivalencia entre sentirse e sich fühlen, que sí que é clarísimo. Neste punto, para min foi emocionante comprobar que este resultado é consistente co estudo feito con corpus comparables, onde un corpus feito con prensa e aparece claramente o uso preferido deste verbo en forma pronominal. O carácter polisémico, claro, é máis acusado no verbo español que no alemán, por este sentido de lamentar, e é un predicado, supoño que en parte por eso mismo, polo sentido de lamentar e pola combinatoria propia das colocacións, que son moi frecuentes en castelán. E a metodoloxía, ao meu modo de ver, resulta de grande utilidade, pois fai emerxer o tertium comparationis que está aí, que non o miramos, eu non quixen miralo, pero sei, ten que estar porque as traduccións se fixeron a partir dese texto original. Profesora Gómez Pato, espero que teña moito que dicir a isto.
Por outra parte, obtemos unha rede semántica interlingüística e o seu perfil combinatorio que apenas poiden referirme aquí, pero aporta unha gran cantidade de datos de interese. E a reflexión final é que limitacións contén. E vou apuntar só 3 cuestións. A primeira, a máis grande, a que xa me referín, é precisamente a de si a traducción é unha equivalencia. Si hai esa equivalencia. É un destes temas eternos de discusión similar ao de si existen os sinónimos, non? Eu sempre o poño en relación. O segundo problema é que os achádegos están condicionados polos textos co que traballamos, pero que isto non sucede sempre que traballamos con corpus. Isto sabemos que é así. De feito, hai moi poucos exemplos no Harry Potter e a Pedra Filosofal, hai moi poucos exemplos de sentir como lamentar, moi poucos, fora de lo siento, de lamentar combinado con unha cláusula introducida pola conxunción que, máis subxuntivo, hai moi poucos realmente. Sinto que se nos faga tan tarde. E iso, creo que a explicación é o texto escollido, evidentemente. E iso nos vai pasar sempre que traballamos con corpus. Esa espada de Damocles do traballo de corpus, verdad? E, por último, unha cuestión importante que, sobre todo, se pon de manifesto tanto nos estudos de tradución como nos de lingüística contrastiva, e en que medida a lingua de traducción é unha variedade axeitada e, que palabra de dicir, idónea. En que medida é idónea? Pódese considerar lingua en todas as súas manifestacións de linguas. Para min, evidentemente, sí, pero non é tan evidente cando é unha cuestión de gran discusión. Para rematar, entón, anímovos sobre todo, quen este interesado neste tema, a revisar a explicación que fai Lore van der Borde da historia da traducción, retrotraducción, espellos semánticos, os estudos de traballos contrastivos. Supoño que isto é a publicación do seu traballo de tese de doutoramento. En a primeira parte, fai esa recopilación da que eu gostei moito, está moi ben feita, vai os datos importantes, aos exemplos relevantes. Moitas grazas pola súa atención e por chegar hasta aquí. Muchas gracias también. Muchas gracias a todos los participantes de hoy. Han sido muy interesantes todas las charlas y también muchas gracias por ajustarse todos también al tiempo establecido para cada una de ellas. Y por ello, ahora damos comienzo a la ronda de preguntas, por si alguien tiene algún comentario, alguna duda. No todos a la vez, por favor. Si queredes, se non hai ninguén que queira opinar aí. Sí. Bueno, podo tentar lanzar así un par de preguntas que me quedaron e ao mellor animamos máis a xente tamén. Teño, unha pregunta que vai máis para Marta, outra, máis ben un comentario que podría ir para as outras dúas exposicións, máis ben para César Domínguez Chenchen e Concha Mas. Primeiro tamén darvos os parabéns, que foron as 3 exposicións fabulosas. Realmente encantaronme as 3 e aprendí moitísimo. Respecto a primeira pregunta, é máis ben unha dúbida que teño con respecto á metodoloxía de traducción da poesía,
que a exposición que fixeches foi moi ilustrativa. Quedoume un pouco coa dúbida de como, de si tes un método, porque parecía que sí que tiñas un método bastante, vamos a decir, moi ben pensado, e quería saber nesa, para poder ter unha traducción, vamos a decir, que non só poda de algún xeito reter o conteúdo do original, tentas tamén mirar a forma e mirar máis que a forma elementos que van máis aló do que o conteúdo literal. Pero agora a miña pregunta é, aínda así, desde o original a ese elemento traducido, a ese poema traducido, non hai polo medio unha tradución literal que che sirva para lanzarte despois a esa outra tradución adaptada, máis adaptada. Non sei se me fago explicar. Non tes como método iso de utilizar unha especie de traducción literal e partir dela? Non sabería, non sería capaz de decir teño esta metodoloxía e fago así con todos. É moi difícil, é un pouco... Por iso comparo tamén moito ca creación. É moito tamén de oído, ou seja, de lectura e relectura, onde, por exemplo, Keith falaba diso, non? De que lle mandaba a ler, eu, claro, xa morreron en concreto, a escritora que traducín, pero mandáballe ler as poetas, os textos, non? Entonces sí que aí podes percibir moitas cousas, non somente do contido, que tamén, senón tamén de como sonan eses textos, non? De como, de onde hai a veces os impulsos máis fortes ou os aspectos máis fortes tamén xa fonéticos ou da lingua en sí, non? De ritmo, de melodía, sonoridade, etc. Entón, eu non se sabería decir iso, é moi difícil. Claro que eu traduzo e cando leo, pois, supoño que como todos, moitas veces non te estás traducindo continuamente e despois trasládalo ao papel e pouco a pouco pois vas descubrindo tamén cousas, non? Que estaban no texto e que mellor ao principio non ves. E ás veces aparecen frases ou palabras que parecen moi sinxelas de traducir e que levan un título, non? Pois que o mellor se leva moitísimo tempo traducilo. Entón non é unha traducción doada, é un proceso complexo, non sabería describilo así con primeiro isto, segundo isto, despois fago isto, non. Sinto. Bueno, despois teño é máis un comentario que o mellor despois tendes algo que dicir os tres, non? Sobre todo, cando estaba escoitando a presentación vosa de Chechen e César Domínguez, veume a cabeza o concepto de back translation, que despois o comentou Concha. Pero comento vos que back translation é tamén un algoritmo... Retrotraducción. A retrotraducción, disculpa. Sí. É que eu tamén, é que é un concepto, o sea, un termo que se usa moito en traducción automática. Nun tipo de traducción automática, unha estrategia non supervisada, pero, aí non vou entrar. Pero é unha estrategia moi interesante. E é que ti partes do texto original, traduces, pero prácticamente, non vou entrar nos detalles, traduces a unha lingua albo e despois volves para a lingua meta, para a lingua original, a lingua fonte. E claro, non é o mesmo que tiñas ao principio que ao final, vale? Entón, o comentario que quería era, trasladando iso ao mundo, sobre todo a traducción, hai algún caso de se hai xente que estudie iso ou que houvese mesmo experimentación de un autor que pois tente traducir a partir dunha traducción del anos despois, porque probablemente a experiencia debe ser bastante interesante. Non sei se hai cousas escritas sobre iso. Gracias, Paulo.
Sí, pero non podo dicircho agora mesmo. Dende un punto de vista literario, sí que hai estudos. Sobre todo facendo fincapé no feito de que o texto retraducido non presenta prácticamente ninguna semellanza co o texto inicialmente de partida. Pero podo procurar comentarse referencias ao respecto. Aquí, no caso de traducir este libro que Chan Xue titula Interpretación de Borges, claro, o concepto central é o concepto de retrotraducción. Diría que en un dobre nivel. Primeiro porque, como comentou Chen Chen, o libro compónse de uns 74 ensaios. Eses ensaios en chinés están solamente numerados. Por tanto, Chan Xue non le proporciona aos lectores os títulos dos ensaios de Borges que está a reescribir. Pero ela non lee castelán e, por tanto, está a reescribir a traducción chinesa de finais do século XX. E cando reescribe esa traducción chinesa, ela fai citacións de Borges, pero en ocasións recoñece esas citacións e poña entre aspas e dá a referencia bibliográfica correspondente, pero en outras ocasións reproduce a traducción chinesa de Borges textualmente, literalmente, sin recoñecer. Entón, un dos problemas que le xurdiu a Chen Chen, que pode explicarlo obviamente moito mellor el, é como devolver ese texto ao castelán. Cando hai citas explícitas, reemplazo polas citas do original de Borges. Cando recoñece ou cando non recoñece, fago a mesma estrategia, porque o problema está en que en realidade el está, si Chan Xue retraduce, el estaría tamén a retraducir a Chan Xue e a Borges de volta ao castelán. Non sei. Claro, sí, claro, por esa opinión de mi profesor César estoy de acuerdo. Y, por ejemplo, yo creo que para cualquier literatura de un idioma, o sea, así, y cuando tú vas a empezar a traducir las cosas entre las diferentes culturas, sí, ya se cambió. Y entonces tiene que pensar, cuando tú vas a citar, por ejemplo, en las frases escritas en el texto original de Borges y lo cita a Chan Xue y otra vez tú cuando vas a traducirlo tienes que pensar qué piensa Borges y por qué Chan Xue lo escribe originalmente, o sea, lo hizo un cambio en chino. Y así son las cosas muy importantes y tenemos que pensarlo y repensarlo. Sí, gracias. Sí, claro, é unha liña moi productiva de investigación. É interesante porque o texto fonte convírtese en texto, o texto meta convírtese en texto fonte, claro. É moi productivo, traballouse moito con conectores, por exemplo, entre inglés e sueco, que xa comentei antes. Entón, é o traballo de ida e volta. E tamén se traballou moito na didáctica de linguas, ensino e aprendizaxe de linguas estranxeiras. Eu invito-vos, e para min é un xogo, eu sempre xoguei a isto, invito-vos a xogar se vos gusta, e é ver un produto audiovisual con subtítulos e adiviñar que é o que din na lingua original, que é unha retrotraducción, non? E é un xogo maravilloso, no que se aprende moitísimo, xa non digamos se a subtitulación a fai un colega de clase ou fan colegas de clase. O sea, hai un equipo que fai a subtitulación e outro equipo que intenta retomar ou recuperar o texto orixe. E se hai inequivalencias, mellor. O sea, xustamente o interese está aí, en que non todo ten que... Bueno, se non hai inequivalencias, quere dicir que coñeces eses guionistas, pero se non, xusto interesante cando non hai inequivalencias. Grazas, Paulo.
Bien, muchas gracias. En primer lugar, quería felicitaros por estas 3 intervenciones tan interesantes y también por la iniciativa de haber organizado esta jornada. Yo quería comentar algo sobre la exposición de nuestra compañera Inmaculada Mas. Vamos a ver, primero creo que quería felicitarte por atreverte de trabajar en esta metodología que nos has propuesto, de trabajar con textos paralelos, pero textos no de... O sea, no la comparación entre texto origen y texto meta, sino en la comparación de los textos meta. Creo que es una metodología algo atrevida, pero para ciertos objetivos muy útil. Y creo que nos has podido enseñar muy bien los resultados tan interesantes que podemos sacar usando esta metodología. Y con esto quería animar a seguir trabajando también en clase y en los trabajos de TFGA y TFM con textos paralelos multilingües que creo que dan mucho de sí, a partir de estos corpus paralelos multilingües podemos sacar muchísimos datos interesantes, tanto desde el punto de vista literario como lingüístico, y son relativamente fáciles de acceder. Y bueno, quería animar también a trabajar en las clases con esta metodología para diferentes objetivos, ¿no? Que el lingüístico es uno, pero también creo que desde un punto de vista literario podría aportar muchísimos datos interesantes. Muchas gracias. Gracias, Maike. Sí, bueno, para mí, o sea, yo lo he disfrutado mucho. Es que me lo paso bien, porque si no, no lo haría, ya para empezar. Y la verdad es que sí, creo que es muy fructífero, creo que se aprende muchísimo en el recorrido, trabajando con este trabajo empírico, casi palpando los textos. Y bueno, aprovechando que está el profesor Domínguez Prieto aquí en la mesa conmigo, quiero decir que tenemos ahí un conato de trabajo a la espera desde antes de la pandemia, sugerido por él y que también va en esta línea. Se trata de 3 traducciones de un cuento, de 3 traducciones al español hecha por traductores diferentes de variedades diferentes del español. No voy a decir más. ¿Qué te parece? Entonces, no voy a decir cuál es el texto origen ni nada más, pero os podéis imaginar lo fructífero que es, tanto en aquellos aspectos en los que hay equivalencia como en los que no los hay, justamente. Y pensad, como se ha puesto tanto de manifiesto en los estudios de espejos semánticos, pensad en los casos, sobre esto se ha trabajado bastante, en aquellos casos en los que hay una categoría que en la lengua de origen no tenemos. La tenemos en las lenguas meta, pero no en la de origen. Y entonces, cómo se manifiesta y cómo trabajan las diferentes traducciones. Esto es apasionante, ¿no? Aquí ha aparecido un poco con Serestar, ¿no? No exactamente, ¿no? Porque era con Fühlen implicado, pero ejemplos hay muchísimos de categorías de temporalidad, de categorías modales y por ejemplo, de formas de tratamiento. Una lengua que no tiene diferencias de pronombres de tratamiento y otra que sí. Entonces, ¿cómo actúan las traducciones? Gracias, Maite. Eu, se me permites, Paula, tamén quería engadir que faltarían ao mellor máis materias non de traducción nesta facultade, porque unha mágoa que realmente hai traballos, se podense facer traballos moi enriquecedores tamén para o estudantado, non? E hai
madeira aquí, polo que vin. Eu teño unha curiosidade con respecto á traducción de Chenchen, perdón. Si é un encargo, teño curiosidade, si é un encargo que lle fixeron a él, ou se che fixeron a ti, te hicieron a ti el encargo de traducir este texto ou ha sido elección tuya la traducción del texto de Consué? Sí, yo creo que porque este libro de Chanshuo es la primera vez que traducí a castellano y antes no tengo muchas referencias citadas para considerar y es una decisión que entre yo y con mi profesor César y es una decisión conjunta así. Y, por ejemplo, este libro, La frontera de Chanshuo, y también es la primera vez, acabó de publicar en octubre, ¿sí? Y no tenemos más referencias antes. Y también en ese proceso de traducción, y no sabemos cuál estrategia de traducción mejor para traducirlo. Y yo creo que también es un proceso de la búsqueda. Sí. Añado un dato que todos los que somos profesores en esta casa conocemos, tanto a nivel de grado como fundamentalmente tanto a nivel de grado como a nivel de maestrado, cada vez a recepción de alumnado que ven de China mayor, atreveríame a decir, e posto que todos coñecémonos, pois creo que entenderase, o feito de que de todos os departamentos da universidade o departamento de español é o que soporta o maior peso na recepción do alumnado chinés e que suscita un problema fundamental nas aulas no sentido de que temos alumnado chinés con distintas competencias lingüísticas en castelán, distintos niveis de competencia lingüística, pero xunto co alumnado que ten o galego e o castelán como lingua nativa. E entón, en ese caso, a idea en la liña sugerida antes era que o espazo da aula fuera un espazo donde pudiera ser de aprendizaxe, pero tamén de aproveitamento das competencias que xa se teñen. E, en este caso, unha autora que foi autora que está a ser durante os últimos casi 30 anos a autora mediadora fundamental da presencia de Borges en China e que ao mesmo tempo é unha autora que cada ano soa para o Premio Nobel e non somente non estando a súa obra traducida ao castelán, sino a ninguna outra lingua, parecía un caso idóneo, pero ao mesmo tempo un desafío moi importante que neste caso pois a decisión de enfrontarse con ese desafío pois é enteramente de Chenchen no sentido de que comporta pois un traballo moi grande, claro. ¿Alguna pregunta más? ¿No? ¿Recojo? Vale. Pues nada, pues doy por finalizada la sesión de hoy y con ello las jornadas, que hoy era el último día. Así que muchas gracias a todos por venir y espero que os haya gustado. Y muchas gracias otra vez. Ha sido un placer a todos los que habéis hablado hoy. Perdona.